Ás 9 da mañá deste sábado abrirá o recinto de boxes no Club Náutico de Portosín e a partir das 11 menos cuarto comezará a primeira proba do Campeonato de España de Motonáutica Inclusiva. Estamos en el acto de presentación del Campeonato Gallego Inclusivo de Motonáutica en sus pruebas 1 y 2. La 1 que se celebrará en Portosín, en nuestro Club Náutico, en el concello de Portodosón, y la 2 que se celebrará en Ofreixo, en el concello de Outes. Non se trata dunha proba de velocidade, senón de habilidade, na que os participantes deberán realizar unha serie de manobras nun tempo establecido. Aquí hai unha prueba onde nun tempo determinado que non te podes nin adiantar nin retrasar, tes que facer unha demostración de maniobras a través dunhas bollas, un circuito, simulacro de rescate de home á agua, simulacro de fondeo, simulacro de atraque, e todo iso hai un tempo determinado para facelo. No momento que te adiantas ou te retrasas dese tempo, a Federación aí empezan as penalizacións. E entonces moitas veces os circuitos son lentos, cada circuito é diferente. Dende os concellos de Portodosón e Outes, que acollerán as súas primeiras probas, quixeron agradecer o labor de ADECO-DEA na promoción do deporte inclusivo e comprometeronse a colaborar facendo cada vez máis accesibles todas as instalacións deportivas. Chegar ca inclusividade a todas as zonas que temos de deportes en Outes, pabellóns, piscinas, que o estábamos comentando antes, temos que facer as instalacións que sean adaptadas, que sean inclusivas. Fai aproximadamente 20 anos, pois Pepe un día chamoume, era o técnico municipal para a práctica do ping-pong no pabellón de Portosín. E como non, xa desde aquela, díxenlle que sí, evidentemente, que hai usuarios que están por aí que viñan a Portosín ao ping-pong, fai 20 anos. A proba deste sábado finalizará preto das 2 da tarde coa entrega de premios no Salón Social do Náutico de Portosín.